pero quero falarvos tamén de outro festival, neste caso non é gratuito, neste caso é un festival que hai que pagar, gracias Farum polas túas palabras. Este caso é un festi que xa digo, bueno, hai que pagar os cartos, hai que comprar a entrada, pero é que vos vou ensinar o o cartel, creo que merece moito a pena, porque xente, o 12 e 13 de xullo celébrase a primeira edición do festival Afluente Festival en Ponte Areas, con este cartel que creo que é para coller, levantarse e aplaudir, porque mezcla dunha forma, para min, bastante interesante e moi ben mezclado nomes que xa levan un tempo, nomes coñecidos e nomes que moven xente e que poden, pois, chamar máis a atención xunto a outros que non son habituales de moitos festivales aquí en Galicia e que, joder, que mola ver aquí. Moi boas, Daimon, boas noites, vas a estar mucho tempo hoy? Pois unha hora máis ou menos, unha hora máis. Non moito máis, pero unha hora máis ou menos creo que sí que estarei. Eh, Vedes aí este Afluente Festival que se celebra en Ponteareas, que conta o primeiro día con, que raro, verdad, la Duendeneta en festivales. E teño que dicir unha cousa, este ano non vin moito la Duendeneta en festivales, pero aí está la Duendeneta para poñer musiquita entre actuación e actuación. Temos un proxecto novo daqui de Galicia, como é o proxecto de Queixa, que falamos aquí algunha vez deles, que teñen unhas cancións iniciales de carta de presentación moi potentes que despois vos vou a poñer unha. Se non os coñecedes, ide correndo a Spotify a escoitalos e descubrilos, porque é un xunte de xente moi talentosa do noso país. Temos os Galician Army, eu dos Galician Army solo podo dicir cousas moi boas, quero moitísimo a ambos os dous, estiven con Sergio outro día no FIF e son xente as cales lle teño moito cariño. Está o proxecto de Mondra, que vai a ser a actuación que máis vos vai a flipar do Afluente, ou das que máis vos vai a flipar, porque é absolutamente hipnótico, non me cansei de dicilo. Mondra é hipnótico. Temos a Tremenda Jauría, que teño ganas de... Tremenda Jauría que non os vin en directo, teño ganas de poder ver o proxecto de Tremenda Jauría en directo. Temos a Xego que as puiden ver o ano pasado no Osa do Mar, o proxecto de Xego, que posiblemente sexa dos proxectos femeninos que hai en España con máis caña e máis forza, aparte de ser majísimas, ser moi amables e aguantarme o ano pasado o pesado que fun con elas falando. Son ultramajas e creo que veñen con novas cancións baixo o brazo que teño ganas de escoitar. E despois un nome como de Boicot, que quen non coñece a Boicot, e que a min non é que me flipen especialmente, a min Boicot non é un proxecto que me flipe especialmente, pero que como cabeza de cartel para poñer o punto cañero o primeiro día, creo que está moi guai. Mólame moito o Afluente por un sentido, porque os días están moi ben divididos, creo que casan moi ben os proxectos tal e como están. Creo que a máis o venres pode ir de máis tranquilo, como pode ser comezando con Mondra, a acabar por todo alto con Galician Army pechando esa noite, con entre medias Queixa, Xego ou Boicot. E o sábado, creo que o día que máis me chama a min, o sábado creo que o día que máis me chama, porque, como estáis vendo aí, novamente van a estar la Dundoneta para, imagino que abrir o festival e poñer música entre actuación e actuación, mentre se cambia o escenario. Temos a Grande Amore, que creo que pouco se pode dicir, o sea, que aquí falo moito de Grande Amore. Entón, Grande Amore, actuación de loucura sempre que se sube a un escenario. E tamén ides a ver a un proxecto que eu teño moitas ganas de poder ver en directo, a Pipiolas, que eu creo que incluso vai haber algunha colabo, ou oxalá haxa algunha colabo, porque a teñen feita fora de Galicia,
entre Grande Amore e Pipiolas que fan cousiñas como esta e que creo que vai a sorprender a moita, moita xente. No ves que está cerrada, pero sigues y tú sigues. Suenan todas las alarmas. Me debes un verano, porque el anterior me lo tiré llorando. Teñen un rollito aí que che fai mover o corpo e teñen unhas letras que, sen dúbida, non van deixar indiferente a nadie. Me debes un verano, porque... E este Narciso que está sonando, pa min é das mellores canciones que teñen. Atentos, atentos. Pipiolas que estarán, como digo, o sábado 13 aí en Ponte Areas actuando, onde ademais, como vedes no cartel, estará o proxecto de Zara e Martí Perarnau de Juno. Tamén estarán, que é como Gran Amore, Juno, Zara, Martí Perarnau son uns imprescindibles. Experimentación, reivindicación, talento, produción bestial, cousas ben guapas, éxito asegurado. O sea, Juno son éxito asegurado. Despois, outra das recomendacións que vos quero facer deste día é que xa vedes que o Afluente ten unha cousa moi guapa, porque todos son recomendacións. Todos son actuacións que merecen moito a pena, todos son grupos que hai que ver e, sobre todo, me gusta moito grupos que non son nada habituales de aquí de Galicia, de festivales aquí en Galicia, como poden ser, por exemplo, Calavento. Todos sabemos que hay algo que ya no funciona. Lo hemos visto tanto en Chile como en Barcelona. Distraídos todo el puto día trabajando para pagar el alquiler o el crédito del banco. Estoy encantado de verte aquí conmigo. Estiveron na Sala Capitol o ano pasado presentando cancións como este Equilibrio que está sonando, incluído no seu disco Regreso chamado Casa Linda. Son dous, pero sonan como se fosen 5 ou 6 da forza que teñen con temas como este. É que mirade. Voy a recordarte lo que hemos vivido. Hacemos leyes para proteger a las personas y realmente favorecen solo a unas pocas. Todos son parches para conservar. E que ademais son letras que non son nada vacías, son letras que entre guitarrita e batería te van metiendo aí sus reivindicaciones e cousas como esta que escoitábamos neste Equilibrio e joder, teñolle moitas ganas de velos en directo. Despois, vedes aí outro dos nomes que van estar no Afluente nesta primeira edición do Afluente en Ponteareas, 12 e 13 de xullo, son Depresión Sonora, que, se non me equivoco, igual me estuvo ahora mismo confundido, espérate, deixadme que faga unha búsqueda rápida, porque quero darvos un dato, pero non quero facelo erróneamente, e como a miña cabeza a veces falla,
efectivamente, non falla, non o soñei, porque de feito vin vídeos. Vou poñer un cachiño de vídeos, porque Depresión Sonora que estiveron no Coachella actuando este ano. Mirade un pouquiño do que fan en directo. Sí, un grupo español e pouco coñecido actuando no Coachella. Fantasía pura e dura. Pouco coñecido aquí en España, cuidado, que xa non é a primeira vez que van fora, Ya no hay verano, ya no hay diversión. Te van a prohibir bajar al parque. Han dicho que este año ya no hay verano. Vaya desilusión. Tienes un helado preparado para invitarte. Niños malditos por los padres que los mataron. A veces huelo raro. No hay agua caliente para ducharme. Oye señor, pásame el balón. que ten narices, isto fala mal da industria musical en España en xeral. Hai moitos matices, lóxicamente, do que vou a dicir. Fala moi ben do Afluente, pero fala moi mal de moitos festivales e da industria aquí, que sexa máis fácil para algúns grupos ir fora de España, como en este caso, que estar presente en festivales de por aquí. Polo menos, o que sempre se di, non? Igual Depresión Sonora non molan en directo. Non os sei, non os vin, máis que vídeos dos seus directos por aí. Pero, joder, se non apostas pola súa presencia, nunca vas a saber si ese grupo, si esa actuación pode ser a que che mova a peña ou pode ser algo que non funcione ou que non merezca a pena. Sábado 13 que se complementa con Carlangas y los Cubatas, que está Carlangas presentando ese disco, ese novo disco, está sacando cancións do novo disco que están presentando con los Cubatas, ou máis coñecidos como sabemos que son Mundo Prestigio, pero que aquí neste proxecto con Carlangas, indo de banda como van de Carlangas, están baixo o nome de los Cubatas, que está presentando temas como este que podemos disfrutar no Afluente, este Mucho con Poco. Tengo una mosca detrás de la oreja que cuando quiero dormir no me deja. Últimamente solo pienso en cantar. Van a ser todo canciones deste pao, Volk. Todas as canciones que van a estar incluídas no novo disco de Carlangas e los Cubatas, vai a ser de festiña. Podría ser canción de FIFA, Podría ser canción de FIFA este tema, Encima, yo tengo mucho con poco, poco. Yo tengo mucho con poco. Yo tengo mucho con poco, poco. Yo tengo mucho con poco. Caso de una bala. É un junte moi curioso o de Carlangas e Mundo Prestigio, neste Carlangas y los Cubatas, que joder, creo que pode funcionar moi ben. Tiveron unha actuación fai pouco na Coruña, na Praza de María Pita, e non os puiden ir a ver. Vin a Carlangas o ano pasado no Sadomar, xa vos comentei por aquí que Carlangas y los Cubatas, daquellas todavía era Carlangas y Mundo Prestigio, foi do meu top 3 de concertos do ano 2023. Aquelo foron a absoluta locura, e creo que aquí no Afluente vai a funcionar moi, pero que moi ben. E como cabeza de cartel deste segundo día, alguén que non precisa presentación, posiblemente un dos artistas, unha das personas que máis está facendo pola música, vamos a decir aquí en Galicia, o que seguramente non, o que 100% é o artista máis internacional de Galicia ahora mismo, sonando en festivales de música electrónica, sendo pinchado por moitos DJs de fora das nosas fronteiras, e que ven de presentar un adianto do que vai a ser o seu novo traballo,
un tema que se chama Alentejo, que sona desta maneira e que seguramente vai a facer bailar sí ou sí a toda a xente que decida acercarse a este afluente festival que non me paga, pero se quere pagarme por esta publicidade que lle estou a facer, eu encantadísimo, acepto un cubata, así de barato me vendo, pero que con Baiuca vai a ser unha auténtica festa. Baiuca que o vin por primeira vez fai 2 anos no noroeste na praia de Riazor, flipei ca cantidade de peña que non o coñecía, que nunca o vira en directo e que unha vez visto saliu dali da praia dicindo que aquelo era unha auténtica pasada. Este Afluente Festival, que como dato para que saibades, os abonos agora mesmo están a un precio de 40 pavos, 40 euros por estes 2 días, sinceramente, non me parece nada caro. Creo que 40 euros é unha entrada para os 2 días máis que decente. Se se quere comprar as entradas por días, ahora mesmo están a 25 euros cada día. Co cal, se un quere ir, por exemplo, o sábado, pois son 25 euros. Joder, mirade que grupazos tedes, que se escoitaches agora, que grupazos tedes para poder disfrutar. E ademais teñen un abono de camping, van a ter zona de camping por 10 euros, que se o tempo acompaña, aparte o sitio onde se vai a celebrar é un paraje moi interesante e, oye, que dende aquí vos recomendo moitísimo ir a este Afluente Festival, que non o dixen ao principio, digo agora ao final, pero vai a estar no campo municipal de Pardellas en A Freixa, en Ponteres, como dicía. E, oye, sei que, joder, un dos problemas que hai agora mesmo no mundo da música é, curiosamente, a presencia de tantos festivales, pero unha vez que alguén decide facer isto, decide presentar un festival como este, e decide apostar por tantos nomes non tan habituales aquí no noso panorama, pois creo que merece moito a pena, polo menos darlles unha oportunidade, ir este ano, se funciona, apoialos a muerte, porque moito falamos de que fan falta festivales que aposten por nomes distintos, e para un festival que o fai, creo que polo menos hai que apoialo e facer que chegue a moita xente, para que, joder, se explota a burbulla dos festivales, polo menos que sobrevivan aqueles que merezcan a pena, como a priori ten pinta de que este Afluente así vai a ser.